temos en estes momentos 10 congresos pechados a través do Vigo Convention Bureau, con unha estimación de participantes en torno aos 9.000 visitantes, con un retorno económico que en estes momentos oscilan xa en torno aos cerca dos 8 millóns de euros. Podemos decir que foi unánime o recoñecemento do gran traballo realizado hasta o momento, porque en estes momentos temos 83 empresas que forman parte xa do Vigo Convention Bureau. E isto é moi importante, porque quere decir que, bueno, pois isto calou realmente no sector turístico económico da cidade, e ademais temos que decir que estamos tendo peticións de incorporacións de empresas fora de Vigo e incluso tamén fora de Galicia que queren en estes momentos formar parte tamén do Convention Bureau como plataforma de establecemento destas empresas na nosa cidade.